Tamén quixemos saír á rúa para coñecer de primeira man a opinión dos veciños acerca destas restricións que entrarán en vigor a partir desta medianoite. Na maioría coinciden en que son necesarias e en que deberán endurecerse se non se consegue frear o aumento de casos. Mira, a min a verdade é que me parece ben porque isto levábano avisando, bueno, desde sempre. Eu vexo que a xente non tomou medidas, festas, as terrazas estaban a topes, a xente sin mascarillas, despois había festas clandestinas tamén, entón avisaron moito, non se fixo caso e agora pois estamos aí, nese punto, e a min pareceme ben, e ao mellor ainda teñen que tomar máis medidas, porque como sigamos así non sei a onde imos a parar. Tamén despois outra cousa, que dicen que os gobernos, sempre se lle bota a culpa aos gobernos, pois eu non creo que sexa tanto eso, eu penso que aquí a culpa é da sociedade, pois que non se obedece, entón non podemos culpar só o goberno, é que temos que obedecer, sabemos o que hai, e nada máis. Pois unha pena que chegáramos a este punto, ademais tan cedo, non? Porque todos sospeitábamos que ia ser un inverno complicado, pero aínda non empezou realmente climatolóxicamente falando e xa temos en riba un montón de problemas. Agardemos polo ben de todos, da saúde da xente, da economía, que sexa algo puntual e temporal, que consigamos estabilizar o número de contaxios na comarca do Carballiño. Lóxicamente, pois temos que apelar un pouco a responsabilidade de todos, creo que nos toca a todos facer cada un individualmente o noso papel o mellor posible. Está claro que hai que pedirlle ás administracións, hai que pedirlle, pero non vale de nada todo o que exixamos se despois cada un de nós non cumple. Desexarlle unha moi pronta recuperación, por suposto, a esas persoas que van sendo positivos por COVID, como digo, loitar todos, arrimar o ombreiro, ter responsabilidade, ter cabeciña, entre todos temos que lle ganar ao bicho este maldito, a ver se dunha vez conseguimos compoñer a vida e polo menos poder voltar a vernos e poder voltar a traballar por dar un futuro, por ter un futuro e non ter que estar pensando diariamente neste problema. A xente, se non se comporta correctamente, o normal é que teñen que facelo, porque, a ver, topas un montón de xente por aí que van sin mascarilla e dices algo, e ainda che dicen se tú eres alguén autoritario para... Non, é que non fai falta ter autoridade para ter responsabilidade, digo, non? Estoy de acordo que sí, que la gente se comporta mal, e tenemos que entrar outra vez confinados, pues tendremos que hacerlo, porque isto non se soluciona solo, ¿vale? E los jovencitos que tengan un poquito de responsabilidad, que tamén é cosa de ellos, porque los abuelos y los padres están cerrados y son ellos los que van a llevar logo la... Bueno, eu creo que é un aviso para navegantes, non? Eu creo que cando están tomando estas medidas probablemente deberían de haberse tomado xa con anterioridade. Creo que estamos nunha situación moi alarmante, nunha situación de máximo risco. Creo que lín hoxe no Badal Novas que estábamos en terceiro posto, co cal estamos nunha situación realmente moi preocupante. Personalmente, pois, creo que temos que asumir a responsabilidade que cada un de nós temos e entender que esta situación, pois, temos que coller o toro polos cornos e agardar que na medida do posible pois isto vaya retrocedendo e se en algún momento se pode, pois, disminuir na medida do posible.